Ben, boa noite a todos. Iniciamos a sesión ordinaria convocada para o día de hoxe. O primeiro punto do orden do día é a resolución do recurso de reposición presentado por Roberto Castro Rocamonde contra o acordo do día 13 de noviembre de convalidación da función da misión da función interventora no pago dunhas facturas do ano 2023 por suministro de cisternas de agua. A proposta da alcaldía ante este recurso presentado por o Baceiro do Movimento Vecinal é desestimar ese recurso. A proposta é desestimar o recurso de reposición interposto por don Roberto Castro Rocamonde contra o acordo plenario do 13 de noviembre de convalidación da misión da función interventora expediente tal relativo á aprobación de facturas de suministro de agua potable do ano 2023 ao abeiro do exposto no informe da Secretaría de Intervención do 12 de xaneiro. Ben, vamos a ver, este tema da aprobación das facturas de Trastambre do ano 2023 por suministro de agua en cisterna e, como motivo das distintas sesións nas que se tratou o tema da agua xa se expulleron as argumentacións do motivo polo que se propoñía a súa aprobación e o elegante presenta aquí unha serie de consideracións que pensamos ademais que non teñen, que carecen de fundamento, aparte de carecer de fundamento xurídico, pensamos incluso que carecen de lógica nese tema. Nesa sesión, creo que sí, na sesión do día 13 de noviembre, eu xa dei conta aquí dun decreto do anterior alcalde, Roberto Castro, no que lle comunicaba á empresa Trastambre a súa intención de abonar esas facturas conforme ao procedimento administrativo que correspondese. E ese procedimento administrativo é exactamente o que estamos seguindo. Levouse a convalidación da función da misión da función interventora a ese pleno, foise a un reconocimiento extrajudicial de crédito en ese mismo pleno e a aprobación do correspondiente crédito no expediente de modificación de créditos. Entón entendemos que estamos seguindo exactamente o procedimento que corresponde para este caso. Por eso non nos parece procedente este recurso e ademais va en contra da propia intencionalidade da persona que nese momento era alcalde e das personas ou do goberno municipal que nese momento había solicitado agua e bueno, entendemos que non ten máis viabilidade que a de, non sei, de manter unha postura totalmente incoherente en relación co servicio de abastecimiento de agua. Que, como deixamos, se ha manifestado en varias ocasións, un servicio esencial e no que non se pode discutir no momento de carencia de agua, non se pode discutir cal é o procedimento. O que hai que facer é suministrar agua e despois o que correspondería sería adoptar as medidas necesarias para que eso non se volva a repetir, para dotar de agua suficiente o abastecimento municipal, para susanar as deficiencias que teñan a infraestructura do abastecimento e ese é o procedimento. O procedimento é susanar eso, solucionalo, para que non teñamos que vernos no que pasou nos últimos anos de estar reiteradamente todos os anos comprando agua en cisterna, con un coste para o Concello, como xa deixamos constancia aquí noutros plenos, importante, e concretamente este de 2023, 92.000 euros, e bueno, pensamos que propoñemos a desestimación por carecer tanto de fundamentos xurídico como de fundamento real. E esa é a nosa proposta, intervencións en relación con este tema. Sí. Hola, boa noite. Bueno, primeiramente, dúas correccións á exposición do alcalde. A primeira, eu cando era alcalde non ditei ningún decreto nesos términos.
Segundo, o goberno, naquel momento, cando nós estábamos no goberno, nunca non solicitou auga. Non foi o goberno que o actual, que efectivamente eses cortes foron debidos a unha mala xestión non do goberno de vostede, senón da empresa concesionaria. Entón, aquí, ao fin e ao cabo, o que se discute é a quen corresponde pagar por uns feitos que xa anos antes de nós chegar ao goberno se viñeron normalizando na práctica, que era cando había carencias no abastecemento de auga debido á mala xestión por parte da empresa concesionaria, a empresa concesionaria recorría a unha solución fácil que era encargar cisternas de auga potable. Bueno, e nós, claro, pillóunos con ese sistema normalizado. E neste sentido é clarificador o informe que se solicitou aos servicios xurídicos da Deputación, nos cales ven a decir que corresponde o pago dese servicio de suministro de cisternas a quen, por así decilo, teña a causa, a quen lle sea imputable a causa. É dicir, que a falta de suministro de auga nos domicilios non foi a causa, non foi consecuencia dunha causa imputable ao Concello, porque o Concello si había caudal no río, que é a competencia do Concello nese sentido, que ten que haber caudal no río. Quen ten que suministralo é a concesionaria. Entón, habendo caudal no río, que si o había, si a concesionaria non pode manter o suministro, entende que necesita de un apoio extra, pois ese gasto correspóndelle á concesionaria. E é así como a concesionaria viña, que é o que na vaga memoria da alcaldía di que era uns feitos recorrentes. Era esa práctica normalizada de sin expediente de contratación e sin control da prestación das cisternas por parte do Concello, se viña facendo, estaba así instaurada. Entón, como sucedeu no mes de agosto, sendo vostede alcalde, que se quedou sin auga, como sucedeu naquele momento, si o bombeo por circunstancias, e bota horas parado, e horas parado, e non se aporta caudal á potabilizadora e ao depósito, e hai consumo, e se queda sin abastecemento, eso é unha mala xestión por parte da empresa concesionaria. É así. Eso foi o que pasou. Entón, a parte, seguramente, das penalizacións que ao mellor caberían para a propia empresa, non cabe dúbida de que o suministro de auga externa potable que houve que traer, corresponderíalle o seu abono á propia empresa concesionaria. Ou como cando se estropean as bombas en Baiobre, como vostede mesmo recoñeceu, que se estropearan as bombas en Baiobre, e que o motivo, a causa dos cortes de auga que se suministraba da parte da rede, que se suministra desde Baiobre, que durou varios días, foi causa de que se estropearon esas bombas. É unha circunstancia que é imputable á empresa concesionaria, é a responsabilidade da empresa concesionaria restablecelo, e se para poder restablecer o servicio necesita un aporte extra, como o fixo de auga, pois ten que facela e pagala. Eso, neses términos, é nos que se expresa o informe xurídico da Deputación. Por eso, nos entendemos que
estes pagos corresponderíanlle á empresa concesionaria e non ao Concello. Por tanto, o noso posicionamento é e foi desde sempre a defensa do diñeiro público. Por tanto, votaremos en contra da proposta de resolución. Xan? A ver, eu teño que reconocer que me resulta moi cansino este tema, que supoño que para os que nos escoitan resultará tamén moi aburrido. Eu non sei se cantas veces veo este tema ao pleno, pero posiblemente veo máis de media dúcia. De feito, quen empezou a sacar este tema pois foi o concelleiro do BNG, foi o mesmo. E para ir directamente ao asunto que nos trae agora mesmo, nós no pleno do 13 de novembro votamos, o BNG votou a favor de pagar unha factura que se debía, porque se prestara o servicio. E é o principio, que creo que é o principio de calquera persona que xestiona algo, é o primeiro principio que é, se fai un servicio hai que pagar. E votamos a favor daquela porque creemos que evidentemente hai que pagar os servicios. E evidentemente non nos vamos volver atrás agora. Sería absurdo. Entón, evidentemente, nós non podemos votar a favor, que máis aquí o que se nos pide é iso, non? Que deixando sin efecto todas as súas consecuencias, é dicir, anular o pago dunhas facturas que, por certo, tamén teño que reconocer que estou un pouco hasta aturdido, que a persoa que presenta esta proposta é a mesma persona que aceptou pagar as facturas. Entón, sinceramente, eu ala cada quen que se quere enredar con que se quere enredar, pero, repito, de verdade, é que me resulta cansino e aburridísimo. Mira que non tenemos temas en Touro para buscar solucións como para seguir este problema da auga que levamos con el 2 anos e seguimos igual. Pero é que é un principio elemental e básico. Se se pide un servicio, se a empresa fai o servicio, hai que pagalo. E non hai máis. Todo o demais é literatura. E, de verdade, é que se pideu, fíxose, hai que pagalo, non queda máis. Todo o demais, pois, bueno, cada quen, cada quen, pois, é dono das súas actos. Alguna intervención? Sí, se hai mala xestión da concesionaria, non sei porque non lle abreu un expediente ou resolveu, teno todo tan clarísimo aquí no pleno, o único que ten claro é o relato, porque vostede non lle abreu ningún, que eu sepa, non lle abreu ningún expediente sancionador. E logo, por ir ao seu nivel de argumentario, que ao final é un nivel de argumentario tan extenso, que enreda, eu creo que ao final xa non se acorda nin vostede do que dixo. Quedeime cunha frase, coller unha, total, para que vou coller tantas. Di que a responsabilidade, é que vostede xoga todo o tempo cun principio de falacia que é colle a parte que lle interesa e entonces argumenta sobre esa parte que lle interesa. Nunca o fai sobre o todo, porque sabe que perde. Eso, en definitiva, chamase manipulación. Pero, bueno, unha frase que dixo, que ten que haber caudal no río, que había caudal no río. Perfecto, que polo tanto que a neglixencia é da empresa. Eu digo, parte da infraestructura, polo tanto da competencia e da responsabilidade do Concello é a infraestructura de impulsión. Por certo, infraestructura de impulsión que se aprobou aquí mellorar, que vostede está en contra. Bueno, vostede tiña uns cálculos, sabía vostede que tipo de infraestructura había que facer como experto en infraestructuras hidráulicas. Entonces, dixo que había agua no río, que non dixo é se a infraestructura de impulsión era suficiente, demostrouse que non era suficiente. Entón, é fácil. É como se vostede vai ao coche, imagínase, botalle gasoil ao coche. Entón, a mangueira de que bota gasoil ten capacidade de botar 2 litros cada minuto. Estou inventando a cifra, evidentemente, pero o camión consume 4 litros cada minuto. Vostede bota, pero consume máis do que lle bota. E, sin embargo, si que hai gasoil no depósito, pero non hai capacidade de impulsión. Isto digo porque vostede o que fai é un exercicio de cuñadismo brutal. Pero, bueno, vostede invente o que invente, conseguiu unha cousa. Conseguiu, con estas, que ao final é o que busca, non busca outra cousa. Conseguiu, con todas estas trabas que intenta poñer, paralizar o procedimento de contratación da mellora desta infraestructura durante máis ou menos un mes, pero, bueno, ahora simplemente lle queda rezar para que chegue o verán e Touro quede sin agua. Alguns traballamos para que teña agua Touro en verán, vostede rezará para que non teña. Nada máis. Ben, vamos a ver, para mí hai un argumento incontestable que é o feito do que o propio alcalde nese momento lle dice a Trastambre
a empresa suministradora que se van a abonar as facturas. Entón, todo o resto do discurso, se vostede reconoce, e nós temos a prueba, de que efectivamente lle mandou a Trastambre un correo electrónico dicindo que, seguindo o procedimento establecido, o Ayuntamiento iba a pagar as facturas, eu creo que todo o demais sobra. Pero, bueno, todo o demais sobra. Pero hai máis cousas. Vostede tuvo conocemento das facturas no ano 2023. No ano 2024 presentáronse esas facturas polo sistema de facturación electrónica, FACE. Vostede non rechazou esas facturas, non as rexeitou, que sería o procedente. Se vostede non está de acordo con unha factura que unha empresa lle libra ao Concello, o que ten que facer é rexeitar esas facturas. Esas facturas non se rexeitaron, non se rechazaron en ningún momento, ni no 2023, ni no 2024. E non ten sentido de discutir a argumentación presentada no recurso, porque, bueno, acaba de expoñer o DNG, e estaríamos nunha situación de enriquecimiento do Concello se o Concello non tuvera que pagar un suministro que está prestando ao tema. Está claro na argumentación tal. Pero, depois, estamos xogando co tema da... No fondo que lles molesta, parece ser a movimento, é que efectivamente todas estas medidas que tomamos de aprobación destas facturas, de proxecto de mellora de bombeo e tubería de impulsión e incluso tamén o tema da reparación da piscina, que tamén tiña moito que ver con este tema, o que realmente pon en evidencia é a incapacidade do goberno anterior, a incapacidade, a incompetencia para realmente solucionar o tema do abastecimento. Non para solucionarlo, para xestionar un sistema, o servicio máis básico que temos no Concello, que é o abastecimento de agua. Entón, o que comentaba o concelleiro Darío, están tratando de presentar unha serie de alegacións ao expediente de modificación con única finalidade de retrasar a súa aprobación ou impedila, e iso efectivamente é certo que nos causa un retraso na adjudicación, e iso vai nos obligar a axilizar os plazos na execución das obras para poder chegar ca piscina ao mes de junio e co abastecimento seguramente ao mes de finales de julio, agosto, e despois está dando voltas ao tema do bombeo, que non era un problema de que había agua, o sea, que era un problema de xestión. Vamos a ver, un bombeo, o bombeo actual que temos, que ten 35 anos, está funcionando simultaneamente con dúas bombas cando unha delas tiña que estar exclusivamente como reposto. O feito incluso de a tubería non estar dimensionada para funcionar con dúas bombas, o único que fai é unhas pérdidas de carga nas tuberías tremendas. O sea, este tema, independientemente do tema das cisternas de agua, da escasez de agua no verano, o sistema de bombeo e a tubería incluso tiña que estar cambiadas fai anos, porque funcionando simultaneamente as 24 horas, as dúas bombas, o máis normal é que se produzcan averías, que se produzcan fallos, porque unha delas tiña que ser unha bomba de reserva precisamente para o caso de tal, pero unha bomba sola é absolutamente incapaz de suministrar a agua que se consume en todo. Entón, a ver, son evidencias tan grandes que non cabe discutir, non cabe, dixeño na pasada sesión, e repito hoxe, hai que respetar aos veciños, hai que respetar a inteligencia dos veciños. Non se lles pode dicir que o tema da agua é un tema de capricho que levamos aquí. O tema da agua é algo urgente, necesario, e eu creo que a xente ten que ter claro ese tema, e ten que ter claro que vostedes están en contra de que o levemos a cabo, e vamos a levar a cabo, e vai haber agua, e vai haber piscina, gústelles ou non lles guste. Teñen que aceptar eso, teñen que, que sí, que eficientemente podemos en evidencias de incompetencia durante 2 anos de xestión comprando agua no 2023. Foron incapaces de adoptar unha sola medida para mellorar, solucionar, solventar o problema do abastecimento de agua. Ni unha sola medida. E agora resulta que por unha vez que tratamos de poñer esas medidas, o único que fan é poñer trabas, tratar de impedir que se fagan en plazo, simplemente para demostrar que este gobierno é como o anterior, e non é certo. Neste tema vamos a ser 100.000 veces máis eficaces. Entón, simplemente deixar claro este tema. Respeten a inteligencia dos veciños. E se realmente non queren que ya teñan agua, díganlle de frente aos veciños que non queran que teñamos arreglado o bombeo e máis a piscina para o verano. Díganlle con claridade a xente. E deixense de poñer trabas e de buscar enredos que o único que fan é dilatar os procesos e ao final os que vamos a sufrir as consecuencias son os usuarios do abastecimiento. E, a ver, son demasiadas evidencias que creo que xa é realizar sobre o mismo tema que non vale a pena.
Entón, é o que decimos, propoño que den o visto bueno a este rexeitamento do recurso, porque realmente non cabe outra explicación. Mire, era bo traer lidos os documentos polos que se rixe o asunto. Refírome ao contrato de prestación do servicio, sobre todo naquele apartado onde di que a concesionaria que ten que adaptar as instalacións ás demandas e ás necesidades do servicio. É importante. Respecto da piscina, está sacando constantemente a piscina, pero mire, fai xustamente un ano pois que vostede votou en contra de facer esas obras de reparación da piscina. Entón, agora, claro, parecelle tarde, efectivamente, claro, porque fai un ano, pois trouxémonos aquí, votou en contra, se estarían seguramente adxudicadas e seguramente executadas ou para executar. Por lo tanto, os retrasos, os enredos, non os pode imputar a ninguén máis que a vostedes que votaron en contra. Sigue a mesma retrónica de que non se fixeron investimentos na rede de abastecemento. Pois sí que se fixeron investimentos naqueles aspectos pois onde hai un documento técnico que di que é o que había que facer. E hai un documento técnico que é unha auditoría que decía que era o que había que facer. Bueno, pois esas accións que decía a auditoría que había que facer foi as que se fixeron. Esas, máis outras que están agora para executar e que para as cales solicitamos unha subvención cando estábamos no goberno, que son as instalacións de digitalización para permitir un manexo moito máis eficiente eficaz da infraestructura. De todas formas, a conclusión a que se chega no documento de justificación de necesidades dese proxecto é que esa actuación o que vai a producir é unha reducción dos costes de explotación, porque non está justificada a necesidade do aumento de caudal. Efectivamente, vai reducir os costes de explotación porque reduce os consumos enerxéticos, porque reduce os costes, os problemas de averías e, en definitiva, redunda nun maior beneficio para a concesionaria porque reduce costes. Ben é certo que estamos no último ano de concesión, porque seguramente se en vez de estar no último ano do contrato, estuveramos no primeiro, pois, claro, crear unha sería modificar ao fin e ao cabo as condicións do contrato respecto da infraestructura recibida, respecto das previsións de ganancia por parte da concesionaria. Teño que reconocerle que vostede é incansable o desaliento. Hai que, de verdad, que vostede siga insistindo en que non fai falta modificar o bombeo, a tubería de impulsión, e que hai auga suficiente, que todo é un problema de xestión da concesionaria. Realmente, eu creo que roza xa a paranoia con ese tema. Apunto o tema da piscina, porque outro día tamén nos sacou, volvemos ao tema de que nós votamos en contra no seu momento daquele proxecto da piscina. Teño que dicirle a vostede que vostedes limitaronse a copiar unha iniciativa nosa do día 9 de xaneiro, no que si propoñíamos a reparación da piscina. E depois vostedes, no seu proposta seguinte, pois limitaronse a coller eso, igual que outras. E nós non votamos en contra da piscina, nós votamos en contra de que vostede nos quixera impoñer un trágola de decir que obras había que facer as obras que vostede dixera cunha minoría clamorosa aquí no pleno. E iso non pode ser. E a prueba evidente é que nos propuxemos antes que vostedes a reparación da piscina, entre outras cosas. O sea, pode manosear todo o que é ese argumento, que a realidade é a que é. Pero bueno, volvemos ao tema da agua. Señores do Movimento Veciñal,
teñan a valentía de dicir a xente que non queren que se arregle a agua, díganlo de frente, sean valentes, hombre, díganlo de frente, e díganlle que xa que non o han conseguido, que van a tratar de utilizar toda clase de tretas para paralizar e que non cheguemos ao verano. Díganlo porque nós diremos a xente ese tema. Se non temos a piscina en junio e non temos o abastecimento en julio, explicaremos a xente que gracias a todos os entorpecimientos que fixeron vostedes. E poden dar as voltas que queiran discutir o do abastecimento do bombeo, creo que realmente é insultar a inteligencia da xente. Digo yo de verdad, é insultar a inteligencia da xente. Entón, terán que asumir unha vez a súa responsabilidade. Hai moitísimos exemplos, deixaron en evidencia durante todos os 2 anos a incapacidade absoluta e a incompetencia total para tratar estes temas. Este é o máis evidente de todos. Hai outro montón de asuntos que poderíamos ter aí para poñer como exemplo. Pero, bueno, é o que lles digo. Díganlle a xente que non queren que se mellore o abastecimento de Touro, díganlle que non hai problema, que hai agua, que no verano non pasa nada, que cando hai cortes, cando se traen cisternas, parece que é por un capricho de vostedes, porque votaron 3 anos traendo cisternas de agua, 23, 24 e 25. E según vostedes, non hai problema no abastecimento. A ver, é un tema que xa realmente, eu creo que xa, xa roza o delirio. Non se pode insultar así, nin faltar ao respeto a xente desa maneira, sobre todo o vecindario de Touro, porque todos ven os problemas que hai co tema. Poño un exemplo evidente. Vostedes carrexando agua co trator por encima que nin era do ayuntamento, co trator dun empleado municipal carrexando agua do río, porque nadie lle suministraba agua. Non lle suministraban agua porque vostede se negaba a pagar as facturas. Anduvo mendigando vostede en varias empresas a ver se eran capaces de suministrar agua. Xa non lle discutía, en ese momento vostede non discutía o precio. Calquer cousa. Tuvo que coller e mandarlle o correo a Trastambre cando veu que era absolutamente incapaz de conseguir agua en ningún lado. Si era así, porque dizo ahora que non é necesaria agua? Porque estuvo vostede facendo xestións con toda... Eu podo acreditar con toda a xente que estuvo facendo vostede xestións para que lle suministraran agua. Bueno, tema máis delirante, máis deprimente, unha cisterna de Burín acarreando agua do río. Vamos, eso xa, non sei se vostede, como decía Fernando, non sei se nese momento estaban estropeadas as bombas. Claro que demostrar usted se realmente estaban estropeadas as bombas e pretendía sustituir o bombeo con un trator cisterna, porque realmente de risa que estemos todavía discutindo estes temas. Pero, bueno, a ver, é volver sobre o mismo, está no seu dereito. Se vostedes queren entorpecer esos proxectos, pois xa lles anticipo que non lo van a conseguir, e, bueno, vamos a someteros a votación, porque... Sí. Nada, levo varios plenos sin contestar as falacias cada vez que repite aquel conto do pos do ano pasado. E estou encantado hoxe por primeira vez, digo, delle 5 ou 6 oportunidades, pero hoxe a 7ª creo que lle vou explicar detalladamente. Mira, fácil. O ano pasado non se aprobou o pos. E vostede repite, apunte todo, porque normalmente cando falo eu logo non me dá resposta. Non sei, eu, de verdade, sinto a confianza e teña a capacidade de dar resposta con argumentos e non se esconde. Mira, primeira cuestión. Vostede o ano pasado repite que non se aprobou o pos porque o PP votou en contra. Iso é mentira. É mentira. É mentira. É dicir, o único voto que era decisivo era o meu. Por que repite? É dicir, vostede que toma por tonta a veciñada. Por que lle di que se perdeu, que o pos se tumbou porque o PP votou en contra? Era totalmente indiferente o que fixera o PP. O único voto válido e que tiña carácter decisivo porque o BNG votou a favor era o meu e vostede negouse a negociar. Eu entendo que ahora queira dar por válida, en vez da negociación, só que lle saleu mal, por eso está sentado aí, queira dar por válida a extorsión. Por eso moitas veces eu digo que vostede é un perfecto trampista, non? Ahora que está de moda o de Venezuela, non? Pero, sin embargo, cando vostede estaba na oposición, vostede defendía un carácter dialogante, negociador. Mira, recórdolle, vamos ir ao mismo nivel de manipulación e de mentira que utiliza vostede. Imagínate, vamos a mentir a veciñanza e dicirlle que se perdeu porque o PP votou en contra de alrededor de 700.000 euros. Porque votou en contra, non?
Vale, vostede entonces votou en contra alrededor de 3,5 millóns de euros, porque cando gobernaba o anterior alcalde Ignacio, vostede, mira, o BNG sí que pode manter firme na postura, porque o BNG naquelas legislaturas decía que non estaba de acordo e que creía que o PP tiña que negociar, pero que non se perdera o pos e, polo tanto, utilizaba abstención ou ten votado a favor. Nós, incluyo o meu, porque estaba na oposición, nós éramos o único grupo que votábamos en contra, todos, por tanto, con esa mesma lógica, cando diga que se perderon 700.000 euros, tamén diga que entonces vostede quería facer perder 3,5 millóns de euros. Eso é así, vostede é un manipulador de libro, non é que o diga eu, é que, en plan, os datos son evidentes. Logo fala de que se perdeu o tempo para mellorar as infraestructuras hidráulicas da piscina, pero revisa a hemeroteca, se vostede na anterior legislatura, no ano 2022, fai unha publicación cando o PP, naquele momento, cando Ignacio estaba recurrindo a cisternas de auga dicindo que era un escándalo, eso levouse a pleno, os plenos están grabados daquela época, e vostede decía que eso era unha neglixencia, que vostede tomaría medidas urxentes. Pero que medidas urxentes? Se no 2023 houve un POS, que foi o primeiro que se aprobou cando chegamos aquí, e aprobaronse asfaltados por aí adiante. E ningunha medida naquel 2023, ningunha medida era arranxar a piscina, nin arranxar a infraestructura hidráulica. Vostede di que se fixo unha auditoría, sí, claro, con unha subvención, moi ben. O que vostede non di é que os puntos de principal onde hai maiores cantidades de pérdida de auga, por neglixencia, non se meteron naquela obra que financiou a Xunta. Non se meteron, de feito, os puntos nos que máis perda de auga hai son os que se vai facer agora con este remanente. A ver, é que podría estar así como 20 minutos, a 1.000 euros que vostede votou en contra, entón, se isto se trata de repetir e de repetir falacias, pois, a partir de ahora os plenos, é mellor que deixemos isto, porque senón dedicarei sobre 10 minutos, 15 minutos máis ou menos de cada pleno a repetirlle en contra dos fondos que votou vostede en contra. Siga así. Bueno, vamos a someter a votación a proposta de desestimación da convalidación da omisión da función interventora. Votos a favor da desestimación do recurso presentado por Roberto. Votos en contra. Abstencións. Bien, seguinte punto do orden do día. Xa na parte de control, dar conta dos decretos da alcaldía ditados entre o día 5 de 2025, día 5 de diciembre, perdón, e o 11 de xaneiro de 2026. Toma de razón. Alguna... Pasamos ao terceiro punto do orden do día. Mocións. 3.1. Moción do Grupo Municipal do BNG de apoio ás persoas que aleguen ao requerimento de persoa interesada no expediente do proxecto de Cobre San Rafael. A palabra. Sí, bueno, como xa moita xente sabe, despois da exposición a que estuvo sometida o novo proxecto de reapertura da mina fai exactamente agora un ano, moitas das xentes que alegamos contra ese proxecto, solicitábamos, entre outras moitas cousas, o que se nos fóramos personas, que se nos dera a condición de persona interesada no procedimento administrativo, porque iso dache a posibilidade de estar sempre digamos, de ter información de todo o trámite que se está levando, e coñecer en todo momento en que situación está, non? Entón, o que está facendo agora a Xunta, a Consellería a Xefatura Territorial da Consellería de Emprego e Industria, é mandándolle a todos aqueles que precisamente solicitaron ser persona interesada no procedimento, mandándolle unha carta para que alegue, non, a súa condición de interesado. Algo que nós consideramos que xa debería ser casi como de oficio, non? Unha persona que se considera nun proxecto como é un proxecto dunha mina, que é un proxecto, digamos, que non vai máis alá da afección puramente, digamos, nos límites territoriais onde é a extracción, pero, bueno, consideramos que todo o mundo que solicita, que quere ser persona interesada, por tanto, estar informada de como vai ser todo o proceso, pois a Xunta non o considera así, e entón o que nos está mandando é cartas dicindo que temos que precisamente alegar e temos que responder ese requerimento e que a condición de interesado pois non é do oficio, sino que todo o contrario, hai que demostrarla, por así decirlo, non? E entón, nós o que propuxemos foi que o Concello, por parte do Concello, pois se puñera a disposición dos veciños e das veciñas información e un modelo para que todos aqueles que quixeran alegar o poderan facer. E ao mesmo tempo publicitar esta información que se ten e estes modelos, non tanto nun bando como nas redes sociais, non?
E iso era a moción. É certo, teño que reconocer isto cando nos presentamos esta moción, non había nada por parte do Concello, senón evidentemente non a presentaríamos. E é certo que o Concello pois, sí que se o fixo, que nos alegramos. Evidentemente estamos completamente de acordo, pero bueno, a moción estaba aquí. Eu creo que máis que nada neste momento estamos de acordo co que está facendo, non? O de poñer modelos para todos aqueles que queira, pero creo que é unha medida tamén un pouco simbólica, pois que o propio pleno se manifesta que está a favor de que se faga isto. Esa é a moción, non? É certo que se cadra o feito de que o Concello poñerá a disposición todos os veciños, se está facendo, pois perfecto, podase votar igual a favor, no sentido de que o pleno está a favor de que todos os veciños que queiran presentar as súas alegacións para que se xa recoñecida como persoa interesada, pode pasar por aquí ou pode descargar os modelos e xa está. Eso é a moción. Intervencións? Estamos De acordo? de acordo. E por parte do Goberno ten a palabra Darío, Concelleiro de Medio Ambiente. Sí, encargouse, de feito, bueno, este encargo fixoselle, pois xa, non agora neste período que están reclamando, sino que yo fixen o 23 de setembro exactamente a abogada Ana Barreira, porque me chegara a min como afectado unha carta de requerimento, todo se mandeilla, e en base a esa carta que me chegara a min a nivel personal, pois redactou as alegacións. Ora, volven outra vez a requerilo, e de feito teño que dicir que xa o tiña no meu poder, aínda que estivemos con outras cousas que xa se dará conta cando se convoque unha Comisión de Medio Ambiente este máis avanzadas, pero xa o tiña no meu poder desde principios de decembro, só que faltaba, estivemos con outras cuestións e faltaba por traducir ao galego, e traduciuse e agora sí que se puxo a disposición. E ademais deso, creo que creo que tamén hai que poñer en valor, foise máis alá deso, e hoxe mesmo, que tamén nos comprometeramos naquela Comisión de Medio Ambiente a facelo, hoxe mesmo trasladouse un escrito á Secretaría Xeral de Industria e Desenvolvemento Enerxético, que leo para que sea de coñecemento por toda a veciñanza, e un escrito que eu considero no que non reina ambigüedade. Nesta sala daqui, hasta non fai moitos meses, falo de tempos previos a agosto, a veces reinaba a ambigüedade, escondíanse pancartas e facíanse cousas raras. Pero, bueno, máis alá das pancartas, o Concello o que ten que facer é exercer competencias propias, e este escrito vai nese sentido, no de defender o interese xeral e competencias propias, sin máis. Entón, o escrito fala de que a veciñanza residente na zona directamente afectada está a ser requerida para acreditar individualmente a súa condición de persoa interesada no procedimento administrativo, coa finalidade de poder exercer os seus dereitos de información, participación e defensa. Desde este Concello consideramos que dita exixencia resulta desproporcionada e contraria ao espírito de protección do interese público, ao tratarse de persoas residentes no territorio, sometidas a procesos de expropiación e impactos directos de carácter ambiental, social e económico. Entendemos que non debería ser preciso que a veciñanza teña que demostrar nin a titularidade nin o prexuízo que o proxecto poida ocasionarles, cando é evidente a súa vinculación directa co ámbito territorial afectado. O que se lle pide, en definitiva, é que de oficio se recoñeza a veciñanza residente, entendendo por esta tanto Touro tamén como o Concello veciño do Pino, e desde aquí invito tamén a outros concellos que tamén están afectados como Arzúa a que faga o mismo, garantindo así a defensa efectiva do interese da ciudadanía fronte a actuacións que poden supoñer a expropiación de bens e alteración sustancial das condicións de vida no territorio. En definitiva, que se cumpla a legislación, e isto trasladouse hoxe mesmo, e pola miña parte non teño problema en apoiar a moción, ainda que xa estea executada. Intervencións? Votos a favor da moción? Votos en contra? Non. Abstencións ningún. Abstención Suso Martínez. Bien. A continuación vamos a someter a votación a urxencia dunha moción presentada tamén polo BNG sobre apoio á reivindicación do sector agroalimenteiro. Votos a favor de tramitarlo por urxencia? Unanimidade. Vale, sí, grazas. A ver, esta moción ten como finalidade, ten algo tamén de simbólico, pero moi importante, porque é que o Concello de Touro precisamente mostra o seu apoio ás reivindicacións que está levando a cabo o sector agrogandeiro como consecuencia do acordo que se asinou entre a Unión Europea e o Mercosur. Un acordo que se asinou o día 6 de decembro deste ano,
E foi precisamente a partir de finais de decembro cando empezaron as movilizacións deste sector, sobre todo o sector da carne e do mel, da carne de bovino, de porcino, sobre todo de bovino, de aves e do mel. Por que o BNG se opón a isto? Porque, por certo, no Parlamento Europeo, hai que dicilo, no Parlamento Europeo foi onde se aprobou, o BNG votou en contra deste acordo. Foi a única forza política galega que votou en contra deste acordo. Porque consideraba que é un acordo moi prexudicial para o que é o agro galego. E por que o é? Bueno, porque este acordo o que vai a permitir é que vai a entrar un enorme volumen de produción de produtos precisamente que proveñen do Mercosur, sin arancéis, e ademais son produtos que, digamos, que son ou ben producidos ou ben recolleitados con unhas condicións que non cumpren nin por asomo os estándares que a Unión Europea si exixe para os produtores galegos e de toda a Unión Europea. Co cal, evidentemente, estamos claramente ante unha competencia desleal. É dicir, non é que estemos en contra dun acordo, pero que estamos en contra de que, pola vía de que os países do Mercosur, que teñen unhas condicións tanto laborais moito peores que as daqui, por tanto, hai unha especie como, digamos, dun dumping social, que podíamos decir, hai unhas condicións medioambientais no uso de plaguicidas, de insecticidas, que son moito máis lasas que as daqui. Hai a posibilidade de utilizar certo tipo incluso de alimentación nos gandos, con medicación que están prohibidas na Unión Europea, que ali non están. Non é moi difícil entender que estamos nunha situación evidentemente de competencia desleal clara, que vai afectar moi negativamente as explotacións familiares galegas. É certo que probablemente a única parte, digamos, que se podría vender como positiva sería, bueno, que pode ser que veñan produtos máis baratos, pero máis baratos precisamente derivados destas condicións, deste dumping, que se vai a producir entre os produtos que veñen importados do Mercosur e as condicións que se exixen aos produtos que se elaboran na Unión Europea. É algo que eu creo que non fai falta, calquera persoa non entende, ainda que non teña moitos conhecimentos de economía. Entón, o que vai a supoñer isto vai a ser realmente un golpe moi forte a un sector xa agrogandeiro, non só o galego, pero a nós o que nos interesa vender o galego e en todo a exportacións de carne, nos sabemos, e además é un sector que pode ter un futuro moi importante, un golpe moi forte, porque en datos estamos falando de cuantías moi importantes, porque, por exemplo, en vacuno de carne calculase que vai entrar tanta como a que produce todo Galicia, e sin arancéis, repito, é dicir, en alimentos inmexinados, o que significa iso de competencia contra os produtos, e en mel incluso moita máis do que produce todo o Estado español. É dicir, non falamos de pequenas cantidades, falamos de un volumen enorme de produción que van a inundar os mercados europeos, que van a inundar o mercado galego, e contra os cales os agricultores galegos non se poden defender porque xogan con normas diferentes. Entón, nós o que solicitamos é que, precisamente, que instar a Xunta e ao Goberno do Estado a oporse a este acordo entre a Unión Europea e Mercosur por estas graves repercusións que terá para no sector agrogandeiro galego, e transmitir evidentemente esta posición tanto ao Congreso dos Diputados como ao Parlamento Europeo. Eso é a proposta, por iso trae por a vía de urxencia, porque eu creo que é unha cuestión que está de urxente actualidade, nunca mellor dito. Ben, nós estamos tamén totalmente a favor desta moción, por lo tanto, estamos de acordo coa argumentación, co exposto, e se parece, pois, metemos a votación. Votos a favor da moción? Unanimidade. Ben, pasamos ao punto cuarto da orde do día, rogos e preguntas. Sí, empezamos un rogo bueno, temos constancia vía de acción de conta dos decretos que por parte do Concello de Touros se solicitou o personamento nas dilixencias previas do procedimento abreviado 244/2019 do Xulgado de Arzúa relativo a cuestións por contaminación derivada da mina. Bueno, este procedimento leva xa máis de 5 anos en instrucción. Fai 11 meses, falamos de febreiro do 2025, fai 11 meses xa que a Fiscalía, que é quen exerce a acusación, solicitou
ao xulgado o peche de instrucción e apertura de xuízo oral, entón entendemos que o personamento agora, pois neste caso por parte do Concello, ou se fose por parte da outra entidade, na cal pide formular acusación, pois sí ou sí, o que vai a facer, lonxe seguramente de aportar nada a favor da acusación, ou sea, contra os acusados en defensa do ben público, o que vai facer é retrasar enormemente a dilixencia, pois non sabemos se outros 5 anos máis hasta que se eternice e se a ver se por algunha cuestión, pois por algún defecto de forma, pois ao final acaba sendo anulada. Por cal, todo o que pedimos é que se desista do personamento neste procedimento. Entendemos que hai eventos nos cales e feitos nos cales se pode exercer denuncia que evidentemente están xa na fase final de instrucción e sería pois ir en contra do propio criterio da Fiscalía, que é quen está exercendo a acusación. Responde Darío como delegado. No, a Fiscalía é que a Fiscalía o criterio da Fiscalía non é que non se persone o Concello. Eu entendo que vostede ten que dicir este relato porque vostede non quixo personar o Concello, pero o Concello personou igual. Xa adianto que o Concello xa está personado. Non se vai personar, está personado. O abogado que leva, o abogado que está autorizado polo Concello é o Gabinete de Abogados de Pérez Lema e o Concello non vai facer o que vostede diga. O Concello vai defender o interese xeral e se hai que iniciar novas causas, iniciaránse. De todas formas, vostede fala de algunhas, non sei se vostede desde o Concello presentou. Isto non é para abrir un debate, que isto non é o turno de debate, pero si, como vostede aquí adelantou ahora, que hai outras que de denuncias tal, vostede gobernou 2 anos, se me pode dicir algunha denuncia, logo mándame por correo electrónico, algunha denuncia que iniciara vostede ou algún procedimento judicial que iniciara dentro do Concello relativo á contaminación da mina, se mo pasa, pois non teño problema en continualo de haber argumento xurídico. Mire, puntualizando neste asunto, hai que diferenciar entre presentar un escrito de personamento e estar personado. O escrito de personamento, pois, se resolverá. Entón, o que fixo o Concello foi presentar un escrito de personamento. Logo, ser parte é outra cousa. O sea, que ese trámite ten que... A ver, vostede non sei se é parte e sabe vostede do procedimento. Eu estou falando desde a parte do Concello que me traslada a procuradora que leva o caso. Se vostede sabe máis, pois non sei por que está aí sentado, pero ao que me trasladou a procuradora en palabras onte é que o Concello está personado. Se vostede... Perfecto, moi ben. Xa lle adianto que no Concello non vai dilatar nada o procedimento. Ora o Concello que si ten coñecemento de todos os informes que hai e aportará o que considere oportuno. Sí, mire, o Concello, acollouse a un programa a unha subvención, que é o programa de garantía xuvenil da Xunta de Galicia para a contratación, neste caso, dun peón forestal, a subvención por un importe de 16.380 euros. Entón, a persoa contratada a categoría é unha actividade, un peón forestal, consta para actividades de poda, limpeza das recreativas e limpeza de rutas de sendeirismo. Entendemos é bastante normal que por necesidades do servicio, por necesidades da administración, pois puntualmente se pode exercer calquer traballador pois algunha función pois a marxe do estritamente do seu posto de traballo. Ora ben, neste caso, repito, é un contrato suxeito a unha subvención, é patente pois que as funcións que está a desenvolver
están totalmente á marxen do posto de traballo e das funcións que constan na subvención que se iba a facer. Co cal, pediríalle que corrixan esa situación antes de entrar nunha fraude de subvención. Non sei logo como o quen asinará esa memoria xustificativa dos traballos e do cumplimento da finalidade da subvención. Eso por un lado. E logo outra cuestión, que eviten entrar nun fraude na contratación laboral, no sentido en que debería saber que os contratos temporais por necesidades de produción están limitados a un período de 6 meses. Este contrato é de 9 meses porque está acollido a esa subvención, co cal o fraude na subvención, en certa maneira, implicaría un fraude na contratación laboral. Non vai a ser que o traballador acabe finalmente nun contrato en fraude de lei. Cal pediría que corrixan esa situación. E logo, cando estamos no goberno, solicitouse unha subvención que veu aprobada por parte de Augas de Galicia para executar unha fosa séptica para a depuración das augas residuais do saneamento no lugar da Quinta en Quión. Esa obra foi adxudicada á empresa, neste caso, Hermanos Couto Fandiño, por un importe de prácticamente 15.000 euros, que foi adxudicada a finais de setembro, con prazo de execución de 21 días, non se executou, perdeuse a subvención. A pregunta é se resolveu o contrato ou se iniciou expediente de penalidades contra a empresa polo importe da subvención, que é o importe do perxuízo causado ao Concello neste caso. Respondemos á primeira pregunta, a do contrato do programa de garantía juvenil. A ver, temos claro que a persona contratada vai a cumprir as súas funcións para as que se contratou, independentemente que a maiores lle pidamos por circunstancias extraordinarias de falta de personal que colaboren en algunhas outras actividades. Como vostede debe de saber, o gran responsable ahora mismo de que esteamos con falta de personal é vostede. Vou a poñer uns exemplos sencillitos. Auxiliar de recollida do camión de lixo, auxiliar do camión de recollida de lixo. Leva de baixa desde o mes de marzo. Non se, inexplicablemente, non se intentou contratar un sustituto. Terá que explicar vostede por qué. Porque, como lógico, e nós temos as bases, estamos redactando, pasa que andamos demasiado tal, pero, a ver, o sentido común dice que se unha persona está de baixa, sobre todo unha baixa larga, pois o que hai que fazer, aproveitando a legislación laboral, é contratar unha persona sustituta durante o tempo que este de baixa. E entonces, hoxe non tendríamos o problema de que este chico a veces teña que facer funcións de auxiliar do camión de recollida de lixo. Por poñer ese exemplo. Pero, bueno, como ese temos un montón deles. Plazas vacantes da DL, plazas vacantes de auxiliar, plaza vacante de administrativo, bueno, non sei se me queda alguna máis por aí, no tema. Tamén deberá explicar vostede, e además sería bo que fixera hoxe aquí, por que vostede convocou un proceso de selección para cubrir a vacante da plaza de operario de servicios múltiples, se paralizou aí, hai máis dun ano, paralizado. Explique tamén vostedes por qué. Porque se cadra, se tuviéramos esa plaza coberta, pois hoxe non tiñamos estes problemas que estamos tendo, de ter que utilizar eso. E nos vamos a sacar adiante esa plaza. Estamos tamén con eso. O que pasa que, digamos que se nos acumula o traballo. Temos que sacar o presupuesto, o plan de obras, pero sacaremos tamén todas esas plazas. E agora mesmo se digo, os únicos responsables de que o Ayuntamento este nunha situación de precario con respecto a personal son vostedes. Porque hai varias plazas vacantes, coas que non se fixo absolutamente nada, nin para cubrilas, nin para xestionar, nin nada. Entón, esa é a principal causa de que recurramos a este traballador para determinados traballos, que non é a súa función principal. A súa función principal vai ser precisamente o obxecto da subvención que pedimos. Pero, bueno, non querrá vostede que paralicemos algúns dos servicios. E, hombre, hai opcións que temos. Podemos facer un que mantuvo usted durante varios anos,
externalizar o servicio. Vostede ten varios servicios externalizados, varios daqui do Concello. Claro, se ten vacantes as plazas de personal, lóxicamente, pues, bueno, falo de contabilidade, falo de nóminas, falo de urbanismo, contratos e todo eso que podía desempeñalo algún dese personal desas plazas existentes na relación de postos que vostede non quixo cubrir. Non sei, digo que xe anticipo que o vamos a facer a maior urxencia posible e dentro das posibilidades que temos tamén a nivel administrativo abaixo e todo ese tema. Pero estamos sobre ese asunto. Entón, se vostede quere poñer trabas sobre o desarrollo dos servicios municipales, pois está no seu dereito. E temos solicitado, a través do plan PEL da Diputación, unha cuadrilla de 8 personas, a jornada completa, ou 9 meses, xusto. Pero, bueno, hasta que a Diputación nos autoriza a contratar, pois non vamos a dispoñer desa xente. E iso é a razón principal pola que a este chico, este traballador, se lle encomendan algúns traballos que non son os propios da plaza para que se... E somos conscientes deso e vamos a tratar de remedialo canto antes en ese tema. Con respecto a esa pregunta, creo que queda clara a nosa postura. En canto á subvención de Aguas de Galicia para un saneamento, unha fosa séptica no lugar da Quinta. E cando eu cheguei aquí, unha das primeiras encomiendas que me fixo o señor secretario foi de, oye, mira, está pendiente isto, e estaba pendiente de contratación a ese tema. A esa contratación, a esa licitación, non se iba a presentar nadie. E como era unha subvención, parecemos procedente, eu, concretamente, fixen a xestión con Hermanos Couto Fandiño, Espina e Delfín, a ver se algún deles, o precio tipo da licitación, podían presentar para non perder a subvención da Xunta. E, concretamente, por parte das dúas empresas as que se lle propuxo, informaron da dificultad de conseguir o equipo que había que instalar, conforme as características que figuraban na memoria e tal. E, postos en contacto co redactor do proxecto, co redactor da memoria técnica esa, díxonos que sí, que se podía conseguir ese equipo no mercado, dentro do plazo. Ou ele estimaba que sí que se podía. E entonces, neste caso, a empresa Hermanos Couto Fandiño presentou a oferta. Cal é o problema? Que non hai o equipo. Non hai o equipo. E, bueno, non había nin no plazo xa de xustificación, e xa deixemos que houbera que perder a subvención por non executar en plazo, pero siquiera houbera para instalar. E estamos pendientes e vámonos a instalar. Vámonos a levar a cabo, non vamos a abrir expediente de penalidades, porque, en este caso, penso que a empresa nos fixe un favor, porque yo pedimos que presentaran a oferta, porque iba a quedar desierto. E iso xa só fastidiaría que ahora fóramos a abrir un expediente de penalidades. Aproveito tamén, xa postos xa que estamos falando deste tema, e para dicirlle a vostede que os terrenos nos que se propoñía instalar esta depurador, bueno, esta fosa séptica, e máis os terrenos nos que se pretende instalar a fosa séptica da Belenda, a disponibilidade que ten o Concello é moi limitada. Hai simplemente unha autorización. Vamos a tratar de xestionar con esos titulares que o terreno, que nos cedan unha porción de terreno maior, porque todos sabemos as consecuencias que teñen as depuradoras, as fosas sépticas despois, que hai un vertido, e que ese vertido vai a caer sobre precisamente a persona que nos facilitou a instalación. Entón vamos a xestionar con esos dous propietarios e a cesión dunha maior cantidad de terreno e a cesión ao Concello. Xa buscaremos a vía de facelo de maneira que esos equipos, esos equipamentos, sean viables, que non haxa despois problemas de vertidos nin ese tema. E ese é o sentido da pregunta. Vais a instalar a fosa séptica da Quinta cando este disponible no mercado e previamente faremos a disponibilidade desos terrenos. Máis preguntas? Sí, eu teño unha pregunta e dous logos. Unha pregunta respecto á pista de pádel. Preguntar cal é a situación actual que hai e cal é a previsión de apertura. Respecto á pista de pádel. A ver, non me gusta estar aquí no goberno municipal co retrovisor sempre posto,
Pero, bueno, eu creo que tamén temos que facer todos aquí un ejercicio, especialmente o goberno anterior, un ejercicio de autocrítica. Ese proxecto da pista de pádel, a ver, un proxecto da pista de pádel que non leva alumbrado, que non leva iluminación, un proxecto dunha pista de pádel que non leva cerramientos na parte alta, co clima que temos aquí en Galicia. E na situación que a utilización de inverno, sin luz, sin cerramientos, que pasa agua dun lado ou outro da pista de xogo, e, a ver, non debería, e iso é a causa principal de que este a pista silvarcada. Ahora mismo estamos gestionando, primeiro, unha instalación nas portas de cierre co ánimo que se poida poñer un sistema de apertura automática, e temos xa encargados as lonas a Toldos Gómez para tapalas o lateral sur e o lateral oeste, para evitar polo menos ese tema de agua, e temos tamén, está en trámite tamén, xa temos feita a proposta de gasto, precisamente que a empresa da iluminación, que leva o alumbrado público, da instalación da iluminación desa pista de pádel. E previsión de apertura, encantaríanos que fora a final de mes, pero non me comprometo a que esté todo eso a final de mes. Tan pronto como estén esos equipos instalados, procederás a apertura dese tema. Rogos? Sí, a ver, un roga sobre un pino que hai tirado sobre a pista polideportiva da Muiña, non sei se tedes constancia del. Non. Pois sí que vai, si le vale. Sí. Pero Pero non sei se se está. eu xa está a foto. Sí. Bueno, Pois eu conozco, que estou fora de... Que iba a mirar quen era. Iba a mirar Juan de quen era. Iba a mirar Juan de quen era o pino porque é moi bo. Sí. Pasouse por completo. Ai, pois sí. Pois nada, poñeremos a traballar na foto. vale, e outra é sobre unha pista que hai na Basebe, unha pista que hai, según se baixa para Basebe, según se colla Basebe, pero non na entrada de arriba, senón na de abaixo, según se colla esa pista que está asfaltada, que se vai a zona de abaixo de Basebe, antes mesmo de chegar ás casas, as que dan unha pista de Zorra que vai cara ao que se chama o eucalipto de Saturno, que se chama así. E xusto onde está o eucalipto ali é unha zona que escapoza auga e que fai un macharco. Entón, o que se pretendía sería con un ou dous tractores de Zorra seguramente sería suficiente para, digamos, intentar sanear eso e arreglar esa situación para evitar eso. Eso está a altura onde está o... Sí, planteou un veciño ese tema, por suposto, tan pronto como cuidamos, o que pasa que ahora mismo temos solamente este traballador que anda a pala, Carlos Pereiro, e bueno, estamos moi limitados, pero tan pronto como dispoñamos de tal, pondremos de remedio a ese tema. No, pues ya está. Bien, pues nada, boa noite a todos.